ilumina nuestras mentes para que nos conozcamos mejor y trabajemos con firmeza por el progreso de la verdad y de la paz, por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Enhorabuena y que esto sea. Bueno, boas tardes, quero dar as gracias a todos por estar aquí. Eu vou a falar despois deles para saber o que hai que decir, porque non sei realmente. E vai a falar o Concellal de Cultura primeiro. Pola miña parte, na tarefa que me corresponde, dicirvos que estaremos ali para impulsar todas aquelas actividades que nos expoñades e que poidamos axudarvos a poder leválas a cabo, e aquelas inquietudes que vaiades ter. Mais que nada, hoxe a estrela do que é a innovación desta Asociación Cultural O Refaixo vai a ser o concerto aquí de Don José, un excelente músico que algún día teremos que reconocer non só a nivel de Lalín, sino a nivel da comarca. Decidimos transformar esta que era a vivienda da escola, da Mau naquele entón, esta parroquia de Luis Carrón, cando era concellal, decidimos transformar neste pequeno teleclub. Ele estaba moi ilusionado e o acórdome naquele entón era eu concelleiro de obras, nós sempre polo seguinte: o malo non é facer os edificios, o malo é meterlle actividade dentro. Por lo tanto, nese sentido, teño que vos felicitar aos do Corpiño, como teño que felicitar a outras 3 ou 4 parroquias, pero en todo caso estades entre os primeiros, porque meterlle un dinamismo social na parroquia é utilizar unha infraestructura que creou o Concello para ese efecto. Que sea para a cultura. Por suposto que esa é o importante de todas tipo de actividades, é fomentar a relación cultural. O mellor ano da asociación creo que foi este, que nós ainda estando sin legalizar hasta agora, fixemos actividades de gran envergadura, como foi reunir aquí ao Concellal de Cultura e a 4 das mellores asociacións culturales que había na comarca Rodeza. A charla fixose para animar a xente a que se faga socia, pero decir esa palabra, ou facer socios, sona un pouco duro, non? Nós, se cadra, non son socios de cartos os que queremos, son socios de colaboración. Por exemplo, unha persona que non pode darnos 200 pesetas ao mes, pois gostaríame que un día viñera comigo e vamos a limpar aí fora. Un día a barrer, outro día como a poñer as reixas que as poñamos onte, por certo. Entón, eu non me quero estender xa moito máis, a historia da asociación é prácticamente esa, hoxe inaugurámola, e iso é toda a historia da asociación. Recordo un anécdota, vou contar un anécdota con chavaliñas de Lalín que lle vin unhas cualidades extraordinarias para acordeón. Xa, nos coge o acordeón, era unha chavalilla de Lalín. E así, colleu unha, pero dos 8 días veu a clase e dixo: es que mi madre dice que cuando toco el acordeón parece que estoy sulfatando las patatas. Teño algúns, que iba o carballiño que era cantano, como era o viejo Almacén, e outro como era Amanecer, e que teña sobrado como vivían o tango ali, porque eu tocaba o tango pero sin vida, pero iso é algo sagrado. Eles tocan o Guardaleón, que é un acordeón pequenito a veces, pero é da familia, e depois tocaría algo do País Vasco, como non,